Nos próximos días darán comezo as obras de rehabilitación do estaleiro de Hermida, en Abruñeiras, por valor de 380.000 euros. O obxectivo é acondicionar as instalacións para uso náutico deportivo por parte do Club de Remo, o tempo que se pon en valor unha zona de gran valor paisaxístico. Esa nave vai a supoñer un investimento de 400.000 euros aproximadamente, vai a supoñer unha remodelación no seu aspecto exterior, tamén no interior, porque vanse a condicionar vestiarios, aseos e as distintas dependencias para que o Clube de Remo poda exercer a súa actividade. Esta instalación súmase a que xa teñen no porto de Testal, de tal maneira que o Clube de Remo tería a súa disposición as instalacións de Testal, que foron remodeladas e reforzadas tamén con distintas actuacións ao longo dos últimos anos, pero a maiores vaise a sumar esta superficie que lle vai a ser útil para almacenamento de embarcacións, para poder desenvolver determinados entrenamentos, porque o proxecto leva contemplado un foso de entrenamento, leva unhas dependencias con vestiarios, aseos e demais adaptadas ás novas necesidades e con unha superficie maior que reforzaría, digamos, o que son as instalacións de Testal. A actuación dá continuidade aos traballos de recuperación ambiental iniciados no bordo litoral de Abruñeiras, nos que xa se procedeu á recuperación da antiga nave de Talleraco, en un sendeiro peonil ata Río do Porto. Escasos meses pois se poñía en servicio o tramo precisamente dende Abruñeiras ata Río do Porto. Na zona do Talleraco rehabilitáronse tamén outros vestixios de instalacións industriais que naquele momento pois o Talleraco adicábase á fabricación de motores mariños. Este antigo asteleiro de Hermida pois tamén se adicaba á instalación e á fabricación de embarcacións de distinto tipo e de algunha maneira pois estas obras que levamos a cabo nesa fachada marítima, conectando e abrindo tamén o tramo de paseo dende Abruñeiras ata o Talleraco e dende o Talleraco ata Río do Porto, pois permite que aquelas persoas que fagan un percorrido pola fachada marítima poidan chegar ata a entrada da variante de Noia, subir á ponte sobre Ría e desembolcar en Testal para logo volver a Noia a través da Chaínza e do Obre. A presente actuación conta cun prazo de execución de 3 meses, co que poderá estar lista para o disfrute de veciños e visitantes este mesmo verán.